O pai de Edu díxonos que empezou a adestrar co seu fillo, empezou a xogar no equipo e quería entrenar. Lle gustan moito os rapaces e xa quería, ainda que eu non xogar, quería coller un equipo, xa que eu non metí nun equipo e xa veu para entrenar. Que se fan a foto? Este é meu pai, un xogador do Novellle, moi coñecido, porque foi unha foto de a que podimos sacar, se chama Alemão. Aquí están algunhas copas conseguidas, non son iguales porque non había en internet. Coincidimos algunhas que... Mira, esta por exemplo si que é do Aldulla, que a ganamos e quedamos de primeiros e foi de maravilla, nos botaron fogos artificiales. Esta pode ser parecida a da Liga, esta tamén é a da Compostela Cup. Esta foi gañada tamén na Compostela Cup, pero no ano pasado. Xogadores premiados, algúns xogadores como Edu máis eu foron a facer as probas da selección. O ciclismo, que hai que facer 5 voltas. Este é o equipo masculino do Club de Triatlón Picosa. Olla adestra. O club adoita adestrar a natación no multiusos público de Santa Isabel. O ciclismo e a carreira a pé practícanos pola cidade, no centro, nos campus, pola periferia. Esos son os trofeos do club. Por exemplo, en 1995... Santiago. Aquí poñemos a lista dos componentes. Número 3, Gonzalo, Alapío. Estas son as posicións. As posicións do que xogan. Número 7, Antón, Alero. Número 9, David, Vaz. Número 10, Andrés, Vaz. Número 13, Martín, Pío. Número 15, Hugo, Alero. Número 17, Lucía, Pío. Número 18, Alejandro, Alero. Número 20, Vixía, Alapío. Número 18, Mateo, Alero. Esta é a entrevista que lles fixemos a un xogador. Este xogador chamase David Carrocero. Xoga de base con número 9. Mete sobre 3 triples máis ou menos por partido, ademais dos 3 tiros. En unha xogada pode facer uns 10 pases. Adestra 3 horas a semana xunto cos seus compañeiros. Os xogadores máis destacados deste equipo polas súas funcións de xogo distintos, seu traballo e xogar. Andrés, o que máis pases dá. Antón, o que mellor tira fora da zona. Martín, o que máis rebotes fora. David, un dos mellores defensores do equipo. Esta é unha pequena biografía do entrenador deste equipo. O nome do entrenador é Ana. Empezou a xogar aos 7 anos no equipo de Lugo, chamado Breogán. Aos 18 veuse a xogar ao Rosalía e 2 anos despois comezou a adestrar este equipo, ao Rosalía. Aos 22 puxose a adestrar tamén a López Ferreiro. Instalación